Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Abrimos tertulia analizando, como sempre, é o que toca o panorama político a falta de 3 meses para as eleccións municipais e eleccións autonómicas na meirande parte das comunidades en un ano récord de convocatorias electorais, as máis inmediatas as andaluzas, que serán, como saben, o 22 de marzo. Estamos, ademais, na véspera do debate sobre o Estado da Nación, o último da legislatura, no que o presidente Rajoy intentará demostrar as vantaxes das reformas que se levaron a cabo nestes 3 anos. Será tamén o primeiro debate do Estado da Nación pro líder da oposición, para Pedro Sánchez, 7 meses despois da súa elección como secretario xeral do PSOE e con moitos problemas internos no seu partido. Sobre Grecia, o goberno de Alexis Tsipras ten que facerlle chegar hoxe a Bruselas unha lista de reformas para que se poida facer efectiva esa prórroga do plan de axuda financeira, e hoxe coñecíamos que en 3 meses os bancos gregos perderon 20.000 millóns de euros en depósitos. Bueno, son algúns dos temas dos que falaremos cos nosos convidados de hoxe, o sindicalista Xan María Castro. Hola, Xan. Hola, benvido ao Faladoiro. O catedrático de Filosofía da USC, Marcelino Agís. Hola, Marcelino. Hola, benvido, un placer. E o xornalista José Castro. Hola, Pepe. Hola. Benvido tamén. Hola, bueno, pois grazas aos tres por estar, como sempre, connosco. E se vos parece, falando de eleccións, empezamos por Compostela, non? Botándolle unha ollada o que se coce na nosa cidade despois dunha fin de semana no que, bueno, pois puidemos ler nos xornais que movimentos se van dando, pois con vistas a eses comicios do 24 de maio. E xa sabemos que o PSOE ten candidatura, foi aprobada nunha asamblea na que houbo, por certo, moita tensión e moita discusión, moito debate. A propia secretaria xeral da agrupación local do PSOE queda fora desa lista, decidiu descolgarse. O candidato a alcaldía, según o que nos contan os medios de comunicación, chegou a ameazar con marchar, con abandonar o barco. Bueno, pois ao final esa candidatura saiu adiante, e por parte do ámbito nacionalista estamos tamén pendentes do que poida pasar con esa candidatura que parece que se está a fraguar baixo paraugas de Compostela Aberta e que parece que podería estar encabezada por Martiño Noriega, actual alcalde de Teo, covoceiro de Anova xunto con Xosé Manuel Beiras. Bueno, eu quero empezar por esta última cuestión que está sendo moi comentada na cidade, e por ela lle preguntábamos hoxe o voceiro municipal do BNG, Rubén Cela, que tamén, como saben, candidato á alcaldía da cidade, que hoxe visitaba Correo Televisión para participar no espazo de entrevistas Preguntoiro coa nosa compañeira Silvia Castiñeiras, e ali dicía, en primeiro termo, que lle resulta estrano que se fale dunha candidatura cidadán, cando realmente para el hai que falar dunha coalición pura dura, non? Unha suma de partidos que lle parece, dicía por outra parte, moi lexítima, non? E xa en relación a Martiño Noriega, pois manifesta o seu respeto, pero di que lle parece esencial que concrete e demostre o seu compromiso ca cidade, que non sexa Compostela un trampolín para ir a outro sitio. Bueno, imos lembrar o que decía, logo comentamos na mesa. Que o único que hai que exixirlle, en caso de que finalmente viñera a Santiago, é que isto non sexa unha parada noutro camiño e que non se instrumentalice Santiago como un trampolín para outras cousas, non? Do que dependa do Bloque Nacionalista Galego non vai a gobernar o Partido Popular. Eso pode telo calquera veciño, calquera veciña claro, despois de padecer o peor goberno da historia democrática de Santiago, con moitas diferencia, do que este na nosa man, desde logo non vai a volver a gobernar o Partido Popular, e faremos todo o posible para que así sexa.
Bueno, que o candidato do BNG diga que farán todo o posible para que non goberne o Partido Popular, evidentemente non sorprende na mesa, non? Está claro que está no guión, non? Do que teñen que decir. Pero, bueno, na vosa opinión, como vedes esa opción que parece que se está configurando? A ver, Xan María, que ti crees que pode sair adiante, non? Un pouco polo que te vai chegando a ti, non? A opción da candidatura cidadana. Compostela Aberta encabezada por Martiño Noriega. Eu sin ter certeza, se teño que fazer un pronóstico, penso que vai ser o candidato de Compostela Aberta. Eu digo polo que recolles por aí de opinións. A mí Martiño me parece un bo candidato. Enlazo co que dixen en outras oportunidades aquí en este mesmo faladoiro. Conecta un pouco o que pasa que dito de outra forma co que decía ahora Rubén Cela, no? de que o que ten que facer Martiño, se se presenta ás eleccións aquí, e sobre todo se saca un bo resultado, xa non digo se sale alcalde, que por suposto, no? A mí me parece que ten que abandonar pois outras aspiracións que podería ter e que moita xente lle recoñecía, porque a mí me dá a impresión de que ou se está a unha cousa ou se está a outra. Xa sei que moitas veces hai persoas que queren simultanear ambas, pero a mí non me parece conveniente. Bueno, ser alcalde de Compostela xa é traballo da abondo, non? Sí, ou incluso se encabeza a oposición tamén é suficientemente importante. A ver, como punto de partida, a ver, Marcelino, Pepe, Marcelino. Bueno, como punto de partida, desde logo, é un candidato que ten un bo perfil, desde o meu punto de vista, e o feito de que se fale dunha candidatura cidadán e non dunha coalición de partidos políticos, o que quere indicar é que están incorporándose unha nova linguaxe que conecta moito co que foron os movimentos cidadáns. Xosé Manuel Beiras antes, pero tamén outras persoas de AGE, pois o que estiveron demostrando é que queren de algún xeito conectar con ese movimento cidadán e eso traducilo incluso en termos políticos. Por eso, ninguén dubida que é unha candidatura que en outros momentos lle chamaríamos unha coalición, pero nestes momentos eles queren introducir un factor diferencial. E, por outra parte, desde logo, o candidato é un candidato idóneo, non é que teña unha gran experiencia en cargos políticos, foi alcalde de Teo, non ten un gran recorrido, pero tamén eu creo que o feito de que non este, pois bueno, moi baqueteado ou queimado desde o punto de vista político, pois ofrece un certo perfil de frescura que é interesante. O que sucede, como decía Xan María, é que se aposta por Compostela, supoño que Compostela non lle perdonará que a primeira de cambio abandone para pensar nas autonómicas ou noutro tipo de eleccións políticas. A ver, Pepe. Bueno, a mí o primeiro que me sorprende é que a candidatura esta de Compostela Aberta, ou como se chame nun futuro próximo, que aglutina a varias formacións e varias ideoloxías dentro da esquerda, ten pouco banquiño, non? Porque realmente Martiño Noriega dixo que, bueno, que deixaba a vida política en algunhas ocasións moitas ocasións, de feito, descartou de Compostela, non? Entón, eu, máis que, como decía Cela fai un rato, que sexa un trampolín para outras historias, hombre, tampouco que non sexa unha estación términi, é dicir, que veña aquí pois eso, a acabar a rematar a súa carreira política e a vivir, que son 2 días, ¿no? Como decía aquel programa radiofónico. A mí a impresión que me dá con todo isto é que a esquerda vai a estar moi fragmentada, moi fraccionada, porque temos agora mesmo o PSOE, que falaremos tamén de como está o PSOE. O BNG, do que tamén falaremos, Compromiso por Galicia, esta candidatura de Compostela Aberta, e supoño que, non sei se Podemos, vai arribar por aquí. Podemos se arrimaría un pouco, estaría un pouco baixo ese paraguas de Compostela Aberta, non? Foi o que se decidiu. Izquierda Unida tamén se integrará aí, seguramente, pero, bueno, vai a estar todo moi fragmentado, e, bueno, en principio, tal como está o panorama dos partidos políticos en Compostela, parece que están abonando terreo para que o alcalde actual, Agustín, que puxo en valor outra vez Compostela e o Concello, bueno, teño o camiño máis ou menos franco, non sei se para acadar a maioría absoluta, para acadar a maioría, sí, seguro. Está complicado das maiorías absolutas, non? Neste panorama que temos. Non se pode descartar nada, tendo en conta a situación, porque a xente vaise decantar entre o malo conocido ou o bo por conocer, non?
ou agarras a un clavo ardendo tamén, pero as candidaturas municipais pivotan en torno a persoas moitas veces, non? A maior parte das veces. Bueno, en isto que apunta Pepe sobre que se lle aboa o terreo a Agustín Hernández, que pensades vos? Pois mira, eu pensaba cando escoitaba a Rubén Cela na entrevista que el di que farán o posible para que non goberne o PP, pero de momento están facendo como se fose un guión para que volva a gobernar, porque efectivamente, como el sinala, a esquerda está dividida, o nacionalismo está dividido, os candidatos destas novas opcións das que estamos a falar non son candidatos consolidados, necesitarán un tempo no electorado para conquistar unha cuota electoral, en fin, que todo apunta, bueno, e as propias liortas do Partido Socialista en Compostela, tanto a rebufo do que foi as súas primarias para elegir candidato, cartel electoral, como tamén para configurar a lista. É dicir, que se sumamos todos estes factores, eu creo que efectivamente están traballando, pero no fondo o guión é para que o candidato que está, que nestos meses demostrou unha certa solidez e experiencia política, veteranía, que ten o don da ubicuidade porque pode estar en todas partes, pois volva a sair con unha maioría, non sei se absoluta ou ampla ou cómoda. Xan, ti concordas? A mí me parece que está garantizado como mínimo que haxa 3 candidaturas, podemos decir, da esquerda, non? Pode haber alguna máis, non? Pero creo que poden sacar representación, están o BNG, está Compostela Aberta e está o PSOE, que, ainda que esté mal, seguro que vai a sacar representación. Sí, home, eso está claro que sí. Eso está claro. Sacará representación o Partido Popular e claro, a gran incógnita, despois de que se resolvan outras incógnitas, non? Porque Cidadáns pois tamén pode presentar candidatura en Compostela, porque eu estou convencido de que en Galicia non vai presentar moitas candidaturas, pero vai tratar de presentar nas cidades, e aí se despexará tamén outra incógnita cando se dé isto. Claro, e o problema do PP é o de sempre, que se entra a Ciudadanos igual é outra situación, pero se non entra, por moi fragmentada que este, se estes fragmentos suman máis que os que vai unido ás eleccións, pois ten razón Rubén Cela, que se eles queren que non salga un candidato do PP, se contan con esa maioría, claro, entre as tres forzas. O que pasa é que, desde o meu punto de vista, decir o que dixo Cela é moi lexítimo. Faceremos todo o posible para que non goberne o PP ou non goberne o PSOE, e o PP dirá para que non goberne o Bloque, non? Que é normal, é moi lexítimo. Pero pódese dar a circunstancia de que con esta premisa de partida que ele acaba de anunciar aquí e que anuncian todos os moitos partidos, resulta que algunha corporación municipal se configure con cuatripartito ou pentapartido incluso, non? Co cual a gobernanza realmente debe ser francamente difícil, porque entre moitos destos pentapartidos ou cuatripartidos, incluso non hai afinidade ideolóxica, é dicir, un é moito máis radical que outro é máis moderado, etc. E por outra banda, seguramente tampouco hai moita complementariedade de programas. Claro, isto para a gobernanza dun concello é tremendo, é terrible. Ver nun concello as liortas entre partidos pequenos disputándose cotas de poder e protagonismo, hombre, temos algún precedente que realmente non foi moi cautivador en este sentido, non? Eu creo que isto é sendo lexítimo, sendo lexítimo configurar maiorías que nas teña, da forma que sexa, totalmente lexítimo, pero eu vexo unha severa dificultade para a gobernanza do país, o mismo que a nivel nacional. Onte viña unha enquisa, que supoño que vístedes, que se extrapolamos os resultados de Madrid ao resto de España, bueno, vai a ser moi difícil configurar unha maioría para gobernar. Bueno, a dúbida que pon Pepe en riba da mesa é algo que tamén pensan moitos cidadáns, moita xente que nos estará vendo na casa, segurísimo. En gobernos de coalición, eu penso que hai experiencias para todos os gustos, desde coalicións que funcionan medianamente ben, outras que funcionan ben, e outras que funcionan mal, como teme Pepe que funcionen, non?
Tamén hai experiencias de liortas internas dentro de un partido e temos bastantes, ademais aquí en Galicia. No, e nesta legislatura en Compostela. Desde a propia Compostela hasta Ourense hai exemplos para todos os gustos, non? Entón, bueno, eu creo que moitas veces o que hai que primar é a racionalidade, non? E o de saber entenderse, porque é verdad que a veces é difícil o de facer casar un programa con outro, non? Pero hai que ser capaz de facelo, e hai que non son capaces. E iso tamén é o mérito das persoas, porque non todo é ideolóxico, non? Senón que eu creo que tamén influye o despois como se arreglan as cousas para procurar que haya gobernabilidade, que haxa gobernabilidade. Bueno, pois nese hipotético tripartito ou cuatripartito que pudera sair despois das eleccións, do que estamos facendo política ficción, como estamos facendo, estaría, obviamente, como comentábamos, o Partido Socialista, non? Con máis ou menos peso, seguramente menos do que ten na actualidade, segurísimamente, pero estaría aí, non? E xa sabedes o que nos contan estes días os xornais, non? Pues sobre esa candidatura que encabeza Paco Reyes, bueno, pues sobre a que tamén houve moita discusión na agrupación. Así un pouco a vosa impresión despois de ver o listado de nomes. A ver, Marcelino... Pois mira, eu teño unha impresión inicial que ten que ver coa escasa ou nula capacidade que tivo Paco Reyes, que foi o que resultou electo nas primarias do Partido Socialista, para integrar todo o que representaba Mercedes Rosón ou o equipo de persoas que estaban con ela. Eu creo que iso é un fallo inicial, porque parece ser que ten un pouco maior control sobre os fíos do partido Paco Reyes, pero non hai que esquecer que Mercedes Rosón tiña unha gran simpatía pola cidadanía e, bueno, era coñecida polo seu traballo en Compostela, non? A nivel municipal. Eu creo que o feito que ela marchase, a súa perda, pois é unha perda para o Partido Socialista en Compostela. E logo, a este factor hai que engadir o que acabamos de coñecer este fin de semana, pois as liortas para elaborar a lista electoral, que tamén son feridas abertas que en nada benefician cando un partido debe estar no seu mellor momento, unido, ofrecer os mellores valores dentro dunha candidatura, e non parece exactamente así, porque, bueno, moitas persoas, non nego a súa habilidade ou capacidade política, pero non son excesivamente coñecidas. Entonces, fialo todo o candidato ou cabeza de lista, ao mellor é un pouco arriscado. Pepe, Xan, concordades? Pois eu si concordo, engadiría que tal como se están desenvolvendo os acontecimentos dentro do Partido Socialista, xa non só en Santiago, o espectáculo de Santiago outro día, pola crónica que aparecía no periódico, que era unha crónica, dame a impresión de que moi suave en función do que ocorreu ali, que debeu ser bastante máis forte, triste e lamentable. Triste porque o PSOE é unha alternativa de goberno. É unha alternativa de goberno non son moitos concellos, senón na propia Xunta debía ser alternativa de goberno por ben do país e a nivel nacional. Está correndo o risco de quedar convertido en bisagra. En bisagra non moi importante, é dicir, xa ocupando terceiros ou cuartos postos en moitos sitios, non? E isto realmente é debido á xestión, primeiro das primarias, entre eles, que, como ben dicía Marcelino, non souperon aunar, integrar, aproveitar os recursos daquelas persoas que competiron noblemente e, a partir de aí, oye, pois vente para aquí, axúdame, botame unha man e vente na miña candidatura. E non parece ser que quedaron moito máis divididos, como pasou na Coruña, como estaba a ocurrir en Ourense, non? A min, de verdade, eu sinto certa, como ciudadano, tristeza, porque creo que o Partido Socialista prestou grandísimos servicios ao país e a Compostela, que tivemos alcaldías do PSOE durante moito tempo, que foron alcaldes importantes e prestixiosos e que fixeron moito pola cidade, desde Sánchez Bugallo hasta Xerardo Estévez, ou Xerardo Estévez primeiro, que realmente foi a quen se lle debe a configuración e o desenrolo importante que tivo Santiago, non? É unha pena que se convirta nun partido testimonial, non? Que vai camiño deso. E tivemos gobernos de coalición que funcionaron moi ben, non? Tamén, durante varios anos. Sí, sí.
Xan, non sei se queres... Sí, eu estou de acordo con que é un erro tremendo, pero claro, un erro que se lle acumula a outro. Tiña aquí apuntado incluso varios refráns: chove sobre mollado, mantenillo e non enmendallo, no? E ou tropezar coa mesma pedra dúas veces, no? Porque me parece que xa foi un erro non ter unha certa capacidade de integración do que representaba Mercedes Rosón, como decía moi ben Marcelino, e agora pois se orixina un novo problema. Cantos máis vai haber deste tipo? Agardemos que sexa o último, polo menos, non destas características, porque senón é verdade que unha candidatura que podía ter posibilidades vai deixar de telas. Tendo en conta, ademais, que o electorado castiga moitísimo a división interna dos partidos. A mesma enquisa de Madrid o outro día, fai uns días o PSOE aparecía destacado, casi en cabeza, e o outro día aparecía xa en terceiro lugar, precisamente por esa división interna co caso de Tomás Gómez. Bueno, entendemos que a enquisa foi feita antes de ter candidato, non, á presidencia da comunidade. Sí, foi ben respasado. Haberá que ver que pasa, non, a partir dese momento. Bueno, de Gabilondo, de outras cuestións relacionadas cas eleccións, falamos a volta da publicidade, facemos un pequeniño descanso. O primeiro asunto, o debate sobre o Estado da Nación, que comeza mañá, así que volvemos de contado, non marchen. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe sentan a nosa mesa Marcelino Agís, Xa María Castro e Pepe Castro. Temos case media hora de programa. Empezamos, se vos parece, falando do debate sobre o Estado da Nación, que comeza mañá. Sempre pregunto se isto lle interesa, se este debate lles interesa aos cidadáns. Hoxe, antes de falar diso, de se nos pode interesar ou non, aínda que debería interesarnos, quero empezar preguntándovos quen se xoga máis neste debate, Mariano Rajoy ou Pedro Sánchez. Eu creo que Pedro Sánchez, non sei vos que pensades. A ver, Pepe, ti... Hombre, Pedro Sánchez debuta, e como debutante é aspirante... Debuta en un momento complicado tamén para él, non? Para o seu liderado, non? Sí, é como aspirante a maiores conquistas dentro do mundo da política. Eu creo que se xoga máis porque é un examen ante todo o país para él, non? E o que non debía caer Pedro Sánchez é nos lugares comuns nos que caeron todos os xefes da oposición, Rajoy incluído, cando era jefe da oposición, de, digamos, condenar toda a labor de goberno sin propoñer alternativa ninguna, porque a labor da oposición é tan importante como a do goberno, sempre cando fiscalicen a acción gubernamental e propoñan alternativas, dicindo algo tan sinxelo como cando tratan o problema do paro: oiga, pois eu facería estas medidas e estas e estas. E cando falan da sanidade e da educación, eu facería isto para que a sanidade fora universal e gratuita para todos e a educación estuvera en mellores condicións, etc. etc. O que non se pode facer é denostar todo o que fixo o goberno, que é o que vai a poñer en valor Rajoy, todas as conquistas, sobre todo a macroeconomía, e esas aspiracións que el ten de que descenda os frutos do crecemento económico a toda a población, pero non se pode denostar eso sin propoñer alternativas creíbles, alternativas con base económica. Non se pode dicir, cando eu goberne, pois vou a eliminar, a derogar a lei de reforma laboral, por exemplo. Bueno, pois digo este que vai a propoñer para que a economía siga reactivándose, etc. Ou vou a ter a sanidade, diga usted con que recursos. É dicir, ter unha base económica, porque senón estamos facendo o que está facendo o que fixo Podemos. Sueldo universal para todos, xubilación aos 60 anos, e outras propostas, outras promesas que non teñen base económica absolutamente ninguna. Bueno, Pepe sempre pide alternativas cribles, non se cansa de pedilas, pero poucas veces, non? Poucas veces as ve despois, non? Nunca. A ver, Marcelino e Xan, que agardades deste debate, quen o ten máis complicado? A ver. Bueno, pois eu creo efectivamente que Pedro Sánchez debuta e, polo tanto, nun momento extremadamente delicado para él, onde tivo que afrontar disensións internas no Partido Socialista, onde
tivo unha decisión insólita na Federación Socialista Madrileña o cesar fulminantemente o que era o candidato á Comunidade de Madrid, a Tomás Gómez, en fin, que tivo toda unha serie de problemas que, ainda que está recén chegado ao posto, por así decir, xa o cuestionaron e, polo tanto, debería aproveitar este debate para dar unha imaxe de líder que está a fronte dun partido que pode ser alternativo ao goberno de España. Non sei se o conseguirá, porque realmente están con un tira e afloxa entre o Partido Socialista e o Partido Popular, sempre intentando pulsar o estado da economía. É un debate, preguntabas antes, que efectivamente interesa a cidadanía, pero a cidadanía interesalle bastante máis os problemas cotiáns, o seu día a día. E, desde logo, a cidadanía non ten tempo para sentarse diante dun televisor a ver todo o desenvolvemento do debate do Estado da Nación. Pero é un debate importante porque estamos ás portas dunhas eleccións xerais e, polo tanto, eu creo que xa hai que ir tomando posicións e supoño que Mariano Rajoy, intentando defender os logros da súa acción de goberno e os candidatos da oposición dos distintos partidos do arco parlamentario, pois teñen que ir demostrando, como decía efectivamente, como acaba de decir el, que son partidos que teñen propostas, que non só teñen un eslogan ou unha frase bonita, sino que teñen realmente contido detrás das súas palabras. E iso é o que ofrece o debate do Estado da Nación, un escaparate magnífico para que os distintos representantes dos partidos fagan unha especie de, posta en común do que poden ofrecer entre todos para sustituir o Partido Popular. Bueno, e hai quen di que pode ser tamén o último debate do bipartidismo, non? Porque as cousas poden cambiar moito despois das eleccións xerais, Xan? Sí, pode... É verdade que pode ser o último si se confirman determinados pronósticos, pero bueno, eso xa o veremos, non? Porque me dá a impresión de que en estas eleccións vai ser moito máis difícil que se acerte nos resultados, incluso nas propias enquisas. Falas das xerais, No, falo das inmediatas e tamén podo falar das xerais, pero en todo caso as municipais eu creo que van ir dando unha pista. Bueno, pista que vai aparecer incluso tamén nas andaluzas no seu momento, ainda que eu sigo dicindo que as andaluzas é un tema tamén moi específico con respecto ao que sucede en outros lugares. Como as catalanas, sí. Sí. Despois, con respecto ás preguntas que formulabas, Mariano Rajoy xa o coñecemos, para ben ou para mal, como un o considerará mal ben e outros ben, pero me parece que é unha persona moi pouco dada a sorpresas, non? Que, polo tanto, o que vai dicir Mariano Rajoy, pois xa nos imaginamos o que vai ser, pois seguramente pondrá en valor as boas expectativas a nivel económico, sacará seguramente algún tema, se decía que iba a sacar unha modificación das taxas xudiciais, por exemplo, pero penso que non vai haber grandes sorpresas. Pedro Sánchez, en cambio, sí que se xoga aí e se xoga moito, non? Pedro Sánchez tuvo moitas dificultades, non cabe duda, foi resolvendo algúns problemas e en outros, pois, creo que cometeu algún fallo, non? Pero o de mañán é un reto moi importante que ten, porque aínda que sexa verdade que seguramente unha gran parte da cidadanía non vai a estar moi pendente ou leerá logo os titulares ou se enterará polos resúmenes, eu sigo dicindo que é importante, a pesar da desafección que hai pola política, que a cidadanía siga a política e se entere das propostas que hai. E aí, pois, é onde terán que afinar os dirixentes, fundamentalmente destas dúas formacións, que de momento son as dúas principales no Parlamento, e tamén de todos os demais, en canto a facer propostas, o goberno xa porque está obligado, e a oposición, eu creo que tamén, porque a oposición é o relevo, ou debería ser o que hai aí para gobernar, e é verdad, o
o que decía Pepe, que debe facer propostas e propostas creíbles, e aí é onde ten un reto Pedro Sánchez. Porque, vamos a ver, o país que eles van a analizar, o Estado da Nación, é España, o país, e os ciudadanos somos nós, que somos os que padecemos o mal estado da nación en este momento. Entonces, o que espera a ciudadanía, que preguntabas antes a xente como... A xente o que non espera é que lle digan que estamos mal, que está mal a sanidade, que está mal a educación, que está mal os servicios sociais, que está mal... Eso xa sabemos. Hai cantidad de cousas que están mal e outras van mellorando ou van por bon camiño ou vaise recuperando, como se recupera a economía. O que necesita, espera a ciudadanía dos políticos é cal é o tratamento, que propostas teñen eles. Ben individualmente, como opción de goberno para votalos pasado mañán, ou ben en conxunto con algún pacto gubernamental, non? Esperamos tratamento aos nosos problemas, aos nosos males. O diagnóstico xa o temos, non? Agora eu moito me temo que o día seguinte do que se vai a falar é de quen gañou o debate. Seguro. Sí. E vai haber enquisas, además en todos os medios, e a ver quen foi o que resultou vencedor deste cuerpo a cuerpo que van a ter fundamentalmente nesos dous, non? Que non é para ti... Porque o demais dan tabaco, como quen di. Claro, que ademais falta Pablo Iglesias, non? Nese debate, claro, que non estará. Creo que ten un mitin o mércores, entón xa poderá responder aí, non? Facer a súa aportación. Claro, é que estamos nun momento un pouco extraño, porque, por unha parte, todas as enquisas apuntan a un mapa político distinto, pero o Parlamento está configurado como votamos hai 3 anos e pico, e, polo tanto, o debate do Estado da Nación non reflexa exactamente o que é o debate político neste momento en España, e sobre todo porque hai forzas emerxentes que, polo menos inicialmente, chegaron con moita forza. Non sei se nestes momentos se desinflaron máis ou menos, pero chegaron con moita forza e as enquisas constatan que efectivamente terán un espacio, xa o tiveron nas eleccións europeas e seguro que nas eleccións xerais volven a ter unha importante presencia. Pero isto non está aínda no Parlamento e isto aínda non o pode recoller o debate sobre o Estado da Nación, que o que fará ao fin e ao cabo será medir o perfil e a forza do partido gobernante e do principal partido da oposición nestes momentos, é dicir, Mariano Rajoy, Pedro Sánchez e ambos os dous partidos. Falabas ti do acontecido en Madrid, da decisión que tomaba Pedro Sánchez de expulsar a Tomás Gómez, que era, efectivamente, candidato á presidencia da Comunidade de Madrid. Xa hai un novo candidato, o exministro Gabilondo. Que vos parece? Vais a resolvendo ben o asunto? É unha decisión arriscada? Que pensades? Bueno, o asunto empezou fatal. A cousa empezou como Rosario... Bueno, iso témolo todos claro, non? Como Rosario da Aurora, pero creo que o desenlace... Crees que lle pode sair ben? Eu creo que sí, que lle pode sair ben polo perfil do candidato. Porque Gabilondo, efectivamente, o que eu coñezo hai moitos anos e tratei profesionalmente e colaboramos en libros, etc., que coñezo como profesor de filosofía, demostrou nos anos do goberno Zapatero que é unha persona que ten moi bo talante, que lle gusta o diálogo, que lle gusta a política e que ten unha gran cultura. E se mesturas todos esos elementos, dá un perfil dun candidato moi atractivo. A min pareceme incuestionable que o punto de partida foi nefasto, pero o resultado, si é que queda efectivamente como candidato Ángel Gabilondo, pois foi un resultado fantástico e que ademais será un pulmón ou un colchón para o socialismo non só madrileño, sino incluso para a imaxe do Partido Socialista en España. Bueno, se é candidato non sabemos a quen se medirá no Partido Popular, que todavía non se sabe quen será o candidato dos populares. A ver, Xan. A mí me parece un bo candidato en un mal momento, co cal pois vai a ter moitas dificultades e ao mellor nos resultados pois non ten os que corresponderían a un bo candidato en función tamén do momento en que chega. Tamén hai que decir que, aínda que é verdade que este proceso se iniciouse mal, a min sorprendeume que Tomás Gómez nas agrupacións do PSOE non tivera máis apoio do que tivo, co cal me dá a impresión de que retirar a Tomás Gómez de aí eu creo que se fixo mal no método, sí, pero que Tomás Gómez é verdade que non tiña o apoio da militancia socialista aí.
Sí, bueno, o método iba a decir execrable, o mellor a palabra non é exacto, é moi forte, non? Pero case. Pero o método é botar bastante... por terra toda a labor de primarias que fixeran a toda agora, non é presentable baixo ningún concepto, non? Polo que levamos visto, a toda agora, a Pedro Sánchez saleulle magníficamente ben a xogada, porque, bueno, ganou por goleada o candidato, non? O Gabilondo. Ahora ben, digamos que o resultado final depende do que ocorra o 24 de maio. Se o 24 de maio Gabilondo obtén mellores resultados que obtivo Tomás Gómez nas últimas eleccións, bueno, Pedro Sánchez pode respirar tranquilo. Ahora, como teña un escano menos ou un voto menos dos que tuvo Pedro Sánchez, pode ser a morte política de Pedro Sánchez, a parte da de Gabilondo. Indudablemente, é unha persona de talante, unha persona que aquí podes empatizar, unha persona que ten outra forma de, incluso escoítalo falar, e non ten nada que ver co que estamos acostumbrados a escoitar dos políticos. Pero claro, a política non é metafísica, a política non é de filosofía. El vais encontrar todos os días con sapos e culebras, pois que están agardando, bueno, non só algún patinazo, senón, bueno, calquer historia, ou poñerlle zancadillas, que indudablemente vai a ter que enfrentarse severamente o resto da oposición, que vai a ser moi dura, non? De calquer forma, Pepe, nos enterámonos cando Pedro Sánchez explicou por que tomaba esa decisión de cesar fulminantemente a Tomás Gómez, de poñerlle o candado e cambiar as pechaduras na sede da Fundación Socialista Madrileña. Enterámonos de que había un estudio do que eran os datos electorais do Partido Socialista con Tomás Gómez, e era unha costa abaixo. Sí. Eu creo que un moi mal ten que facer as cousas Ángel Gabilondo, ou, bueno, esa renovación, ese perfil, como ti dís, de persona que fala ben, que fala con contido. Eso é un pouco o que o cidadán, o votante, espera dun candidato que o ilusione, que lle conte cousas, que teña un proxecto, que sexa valiente e de un paso á política cando o mellor estaba pois nunha posición cómoda na universidade ou como exministro ou na situación na que estivera, non? E, polo tanto, eu creo que, efectivamente, tes razón cando dis que se lle sale mal a xogada é funesta, pero é difícil que lle salga mal polo propio perfil do candidato que é Ángel Gabilondo nestes momentos. Sí, eu con respecto ao que apuntabas na forma de cesar a Tomás Gómez, realmente sí é polas enquisas. Hombre, é moi cuestionable, porque o propio Pedro Sánchez nas enquisas non sale ben parado. Entón, se non o presidente do partido, a presidente... As que o valoran a él personalmente non sale tan mal. Sí, él personalmente sale ben, pero os resultados, que é do que se trata, non? Que aquí non estaban valorando a Tomás Gómez. En este sentido, bueno, é un pouco falaz o argumento de cesalo por eso, porque entonces había que cesar pues, a media España, seguramente, porque as enquisas, tal como está o PSOE en este momento, non creo que sexan moi favorables en moitas partes do propio país, non? Pero, bueno, o candidato é bo. O mal momento, que apuntaba Xan, tamén é certo, non? Que chega nun moi mal momento, sobre todo porque o PSOE estánlle pisando os talos outros partidos que emerxentes. Polo que dixo incluso o propio Gabilondo, claro. De que le encantado, pero que chega un momento que... E veremos a quen se enfronta nas urnas tamén, Digo, porque mentre se fala do PSOE, os seus candidatos en Madrid, o seu candidato á comunidade ou da alcaldía está claro e está traballando, Carmona, non se fala dos candidatos do PP, non? Que é outra cuestión a despexar, non? Que segue sendo unha incógnita. Bueno, sobre Podemos, algún apuntaba antes, non sei se estará perdendo ou non fuelle nas enquisas, seguelle indo ben. Supoño que vos gustará saber que xa en Podemos comezan a cuestionarse as detencións que se están a producir en Venezuela de alcaldes e cargos públicos, xa decía hoxe unha representante, unha dirixente de Podemos. Bueno, sobre o partido de Pablo Iglesias, como vedes evolucionando estes días? A ver, parece que eles dan por zanxado o caso Monedero, pero pode ser que aínda lle pase algunha factura, non? Esa cuestión. Eles din que xa houve explicacións suficientes, a mí me dá a sensación de que non? Ou de que non foron... o talante non foi o adecuado, é a miña sensación, non sei a vosa. A ver, Xan. Sí, eu sin saber nada concreto con respecto a isto, pero dá a impresión de que casos como o de Monedero, non sei como
nos arreglamos que sempre parece que se nos vai dando algo por entregas, non? E entonces que aparecen cousas novas. Pois veremos se volven a aparecer, pero bueno... Ti crees que o xestionaron ben, en todo caso, Podemos? Eu penso que non o xestionaron ben, non? Eu penso que aí deberon partir empezando polo propio monedero, pero senón alguén lle debía decir que o fixera de outra forma. O que non cabe duda é que fixo algo, vou dicir nada máis incorrecto para non meterme en maiores fregados nin ser excesivamente crítico, pero que cando se comete un erro ou algo destas características, eu creo que o primeiro que hai que facer é recoñecelo. A ver os demais, que pensades? Na historia da filosofía grega coincidiron máis ou menos na mesma época os sofistas, que eran uns auténticos magos da palabra, expertos en retórica, en oratoria, con Sócrates e posteriormente co seu discípulo, con Platón. E os sofistas chegaron a defender que o coñecemento era imposible, é dicir, que había que pechar o negocio este da filosofía e dedicarse a outra cousa. Bueno, felizmente viñeron despois Sócrates, Platón, Aristóteles, que sí creían na filosofía e que tiñan algo que decir, aparte de que falaran mellor ou peor, non? Dá-me a impresión de que con Podemos pasa un pouco mesmo, non? É un artificio retórico en certos niveles, recolle un descontento popular ou cidadán moi importante, e, bueno, o rebufo de toda esta situación medraron dun xeito espectacular, pero outra cousa é estar por suposto, se lle tocase estar en situación de gobernar ou incluso estar na situación de ser oposición e ter que aportar algo máis que eslogans ou descontento popular, etc. Non? E eu creo que pouco a pouco eles que se diferenciaban dos partidos que chamaban a casta, pois están demostrando que teñen eivas semellantes e non idénticas. O que sucede que a súa xuventude política non permite coñecer aínda o que hai dentro ou pode dar de sí, pero xa nos poucos meses están saindo a relucir unha serie de casos que, bueno, que deben ser preocupantes para eles porque a cidadanía está apreciando que non é ouro todo que reluce, non? Eles din que o que hai é unha campaña contra Podemos. Bueno, ese é o que din todos os populistas, non? Maduro, en Venezuela, inventouse un golpe de Estado triangular. Estados Unidos, Colombia, Bogotá e Madrid. Todos os populistas salen sempre por peteneras dicindo o enemigo exterior que nos queren asoballar, non? E isto é igual. Reaccionaron exactamente igual que reaccionou a casta máis rancia, porque nin o PP nin o PSOE reaccionan desta forma, nin outros partidos. Podemos é fruto de triunfa polo que rexeita. E o seu discurso da casta, de ir contra a casta, que o fixo tan mal, estás acabando. Resulta cansino. Entre outras razóns porque, hombre, esta casta que nos trouxo hasta aquí, gracias a ela temos as conquistas, o país chegou o que chegou e acadou o que acadou, non? E intentando destruílo todo, partindo de cero outra vez, parece que non ten moito sentido, e eu non creo que o pobo español, que é intelixente, bueno, vote en esa situación de cabreo, dicindo de perdidos ao río, non? Senón que máis ben acarrarás a un clavo ardendo, con moito dolor de corazón, esperando que os partidos tradicionais, co gran favor que Podemos pode facer a este país, é que se rexeneren os partidos tradicionais, sobre todo PP e PSOE, que son os partidos realmente claves para a gobernanza do país. Non sei se concordades con isto último que apunta Pepe, senón... Sí, eu desde logo concordo moitísimo, pero insisto que unha cousa é eslogans populistas, aproveitar o descontento, beneficiarse dunha situación de crisis que a todos fixo daño, especialmente os máis desfavorecidos da sociedade, pero outra cousa é ter que gobernar, é ter que aportar solucións, é ter que lograr que a taxa de paro descenda, etc. E sí, está moi ben ir contra os partidos tradicionales, porque os partidos tradicionales teñen moitos problemas, financiación, corrupción, como a democracia ten problemas tamén, pero penso que unha actitud constructiva sempre será en política máis valorada que unha meramente destructiva. O que sucede que, claro, o voto de castigo probablemente existe, e moitos cidadáns indignados ou cabreados, pois sí, optarán por un voto de castigo, tamén decepcionados polos partidos tradicionales ao que lle confiaran o seu voto con anterioridade,
pero o voto de castigo meramente non soluciona os problemas dun país. Sobre todo vivindo nun mundo globalizado como vivimos agora, e a prova témula en Siriza, no partido este griego que acaba de gañar as eleccións, e nos seus dirixentes que chegaron a Europa casi como matós de barrio, amenazando a Comisión Europea, o Fondo Monetario Internacional e o Banco Europeo, e resulta que ao final están donde estaban. Eu creo que están peor aínda de onde estaban, porque xeraron moitísima desconfianza no país, dentro do propio país. A prova están os recursos que se foron, a fuga de depósitos que se foi de Grecia, e sobre todo espantaron os mercados, non? Porque hai que ser realistas. En un mundo globalizado, as reglas de xogo dun club ao que perteneces non as podes cambiar ti solo. Tens que intentar cambiarlas entre todos. Xanti, o ves de outra maneira? A ver. No, referido a Podemos. Eu creo que Podemos xogou un papel positivo na etapa do seu nacemento, configurado un pouco como heredeiro do movimento 15M, que criticaba, eu creo que xustamente, toda unha serie de cuestións que estaban sucedendo. Pero despois vemos que os intérpretes de Podemos que están cometendo unha serie de deformacións de determinados conceptos tremendas. Mencionabades antes o de casta. Eu creo que a utilización da casta tal e como utilizan eles é totalmente falsa e eu diría que perversa. O mismo que o de réximen, porque escoitei fai pouco, creo que foi o propio Pablo Iglesias que o dixo, non? O réximen nacido no ano 78. Dá impresión de que o réximen anterior que era moi bon, co cal eu estou radicalmente en desacordo, porque o réximen que naceu no ano 78 foi un réximen democrático. A democracia ten que no seu seno pois tamén leva moitas veces a corrupción, pero bueno, eu me remito ao que decía Graco na película Espartaco, no, eu prefiro unha república que teña corrupción e non unha dictadura, claro, porque a dictadura é a corrupción, pero como o poder corrompe, pois o poder absoluto corrompe absolutamente. Bueno, estamos pechando, pero falaba Pepe de Grecia, non? E das negociaciones ca Unión Europea. Gustaríame pedirvos tamén unha reflexión a Marcelino e a Xan de como estades vendo ese proceso. Hoxe a Bolsa pechaba en positivo, pois animada por ese acordo para prorrogar o rescate, bueno, a falta de coñecer os compromisos concretos do goberno de Atenas, non? Aínda hai moito que falar, non? E hai moito que discutir e a situación segue sendo moi complicada. Pero a vosa impresión, rapidamente, que temos pouco tempo. A ver, Marcelino. Bueno, eu teño simpatía polos gregos, porque daí naceu a filosofía occidental, pero a verdade é que poñoche un exemplo. Si temos un bolsillo que está furado e llevamos metendo cartos e os cartos caen polo buraco, realmente, por máis diñeiro que estemos poñendo, nunca solucionaremos o problema. Habrá previamente que facer unha costura, unha sutura, coser o peto e logo pensar nas solucións. Creo que eso é o que habría que facer co problema grego, que analizar cales son os seus problemas estruturais, tentar de resolvelos e logo, bueno, xa se falaría do obvio, de pagar a débeda do que lle foron prestando, etc. etc. O que non se pode en ningún caso é pechar os ollos á realidade, porque eso sempre sale mal. E dá a impresión de que Syriza é o que intentou facer, pechar os ollos á realidade e prometer o que non se pode cumprir nun país que non ten equilibrados os seus ingresos e os seus gastos. A ver, Xan, rapidamente. Sí, eu son partidario, desde logo, de que se poda seguir adiante con esta especie de acordo que se foi perfilando, consciente de que vai ser difícil e que non se vai a resolver rapidamente, pero claro, hai medidas que hai que tomar, non? E entonces, como mínimo, pois hoxe, a ver se lle dá o visto o Eurogrupo a esta proposta, pero claro, teñen que ser conscientes o goberno griego, ten que ser consciente Syriza, e hai que decir que de todas formas dentro de Syriza xa hai distintos posicionamentos, pois a ver se o posicionamento máis responsable é o que finalmente se impón dentro de Syriza e emprenden un camiño
de reformas, que é o complementario do outro, de que se lles preste unha axuda a sair de onde están. Pepe, pechamos. Sí, Unha última eu reflexión. con dúas frases. Cando nas primeiras arribadas de Tsipras a Comunidade Europea, chegou dicindo que foran elexidos polo povo, que se debían ao povo, que querían recuperar a soberanía e devolver ao povo, digamos, a un estado medianamente decente de vida, non? Creo que foi o ministro alemán de Finanzas contestoulle: nós tamén fomos elexidos. Fomos elexidos e temos que dar conta dos recursos que prestamos aos nosos electores que están aí, non? E hai unha segunda frase, con isto remato, que non sei quen lle dixo, ou quen a pronunciou tamén no entorno europeo, que gobernar é un baño de realidade. Tsipras e o partido estánse encontrando agora cunha realidade pura e dura, están nun club e teñen que cumprir os compromisos do club. Bueno, pois veremos que pasa. De Grecia, das municipais, do debate do Estado da Nación falaremos mañá e dos temas que nos trae a actualidade. Deixámoslo xe aquí, grazas aos tres, a Xan, a Pepe e a Marcelino. Xa sabedes que é un placer, como sempre, que veñades. A todos, grazas por seguirnos. Mañá volvemos á hora de sempre. Ata entón, sexan felices. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.